Dende o inicio da humanidade, o progreso e o benestar do home avanzou en paralelo coa capacidade de produción e conservación de alimentos e cos avances científicos e tecnolóxicos. Aínda que moitas veces nos esquecemos, hoxe en día este binomio segue sendo fundamental para a nosa prosperidade e é absolutamente inseparable dun elemento fundamental, a terra. A agricultura provéenos de bens naturais indispensables en forma de alimento ou de materias primas para a industria textil. Pero, actualmente, o seu ámbito de actuación é moito máis amplo e inseparable da natureza, xa que construe e preserva a paisaxe aportando grandes ventaxas medioambientais na conservación do solo, preservando a biodiversidade e procurando unha xestión sostible dos recursos naturais. A Escola Politécnica Superior de Enseñaría de Lugo conta coa titulación que se desenvolve dentro deste ámbito fundamental, o Grao en Enseñaría Agrícola e Agroalimentaria. A Enseñaría Agrícola e Agroalimentaria atesoura os coñecementos científicos e técnicos necesarios para desenvolver e xestionar as diferentes disciplinas nas que hoxe en día se move a agronomía. Agricultura, a transformación de produtos agropecuarios, o desenvolvemento de maquinaria e tecnoloxía agrícola, a xardinería e o paisaxismo, a planificación territorial, etc. Sempre procurando as mellores condicións sociais, económicas, ecolóxicas e o cuidado do medio ambiente. Ao igual que os ámbitos de coñecemento da enxeñería agrícola e agroalimentaria, as tarefas que pode desempeñar un enxeñeiro desta titulación son moi amplas e variadas. A realización de estudos e proxectos enfocados na valorización da terra, da uga e demais recursos naturais para a produción agrícola. A planificación de procedementos eficaces para a explotación dos cultivos e a súa comercialización. A dirección, xestión e actividades técnicas nas industrias agroalimentarias. A realización de todo tipo de proxectos agrícolas e ambientais. A xestión de explotacións gandeiras, poñendo a punto procesos de producción como a nutrición e a reproducción dos animais, por exemplo. Ou a tasación de predios rústicos. A enxeñaría agrícola agroalimentaria permite desenvolver disciplinas variadas, así como traballar en diferentes entornos. Profundizarás na tecnoloxía e nas ciencias naturais. Poderás ter un contacto estreito coa natureza. Poderás participar nun desenvolvemento sostible e respetuoso co medio ambiente. Abriráche amplos horizontes grazas ao recoñecemento internacional da titulación e permitiráche traballar e vivir dun xeito diferente. Estas só son algunhas das saídas profesionais do grao en enxeñaría agrícola e agroalimentaria. Dende a profesión libre, como proxectista e diseñador de xardinería e paisaxismo ou instalacións rurais gandeiras e invernadoiros, ata técnico da administración pública. Dende investigador, ata director ou xerente de industrias de transformación ou explotacións agrícolas ou gandeiras. Os datos de emprego do grao de enxeñaría agrícola e agroalimentaria son moi positivos e optimistas. As profesións de enxeñeiro, agrónomo e agrícola son das que menor paro rexistran. Cada vez estamos máis preocupados polo desenvolvemento sostible e a preservación do medio natural e a paisaxe. Estímase que nos próximos 15 anos a economía verde creará 60 millóns de empregos. Ademais, algo que non moita xente sabe é que a industria da alimentación e bebidas é o primeiro sector industrial do país e dálle emprego a 500.000 de persoas. Os datos de emprego do grao de enxeñaría agrícola e agroalimentaria son moi positivos e optimistas. As profesións de enxeñeiro agrónomo e agrícola son das que menor paro rexistran. Cada vez estamos máis preocupados polo desenvolvemento sostible e a preservación do medio natural e a paisaxe, e estímase que nos próximos 15 anos a economía verde creará 60 millóns de empregos. Ademais, algo que non moita xente sabe é que a industria da alimentación e bebidas é o primeiro sector industrial do país e dálle emprego a 500.000 de persoas. O
Grao de Enseñaría Agrícola e Agroalimentaria de Lugo dispón de todas as especialidades da titulación: explotacións agropecuarias, hortofruticultura e sardiñaría, industrias agrarias e alimentarias, e mecanización e construccións rurales. É unha titulación regulada e con todas as atribucións profesionais reconhecidas pola legislación vixente. Como grao oficial, que é, permite o acceso a estudos de posgrado e investigación e a carreira docente no ámbito universitario. Ademais, poderás ampliar os estudos en diferentes másteres ofertados no propio campus de Lugo, como Enseñaría en Dirección de Proxectos, Enseñaría Agronómica, Enseñaría de Montes, Enseñaría de Procesado de Alimentos, Operacións e Enseñaría de Sistemas Aéreos Non Tripulados, Máster Propio e Enseñaría da Madeira Estructural, ou o máster propio en produción de leite. O Grao de Enseñaría Agrícola e Agroalimentaria de Lugo dispón de todas as especialidades da titulación: explotacións agropecuarias, hortofruticultura e sardiñería, industrias agrarias e alimentarias, e mecanización e construccións rurais. É unha titulación regulada e con todas as atribucións profesionais reconhecidas pola legislación vixente. Como grao oficial que é, permite o acceso a estudos de posgrado, a investigación e a carreira docente no ámbito universitario. Ademais, poderás ampliar os estudios en diferentes másteres ofertados no propio campus de Lugo: Enseñaría en Dirección de Proxectos, Enseñaría Agronómica, Enseñaría de Montes, Enseñaría do Procesado de Alimentos, Operacións e Enseñaría de Sistemas Aéreos Non Tripulados, Máster Propio e Enseñaría da Madeira Estructural ou o Máster Propio en Producción de Leite. O Grao en Enseñaría Agrícola e Agroalimentaria englóbase dentro da rama de Coñecemento de Enseñaría e Arquitectura. É un título con gran tradición en España, implantado en Lugo en 1967, que foi evolucionando cos tempos ata chegar ao Plan de Estudos de 2014-2015, no que se adaptou ao Espacio Europeo de Educación Superior. Estas só son algunhas das materias dos diferentes cursos. Como podes ver, as disciplinas de coñecemento son variadas e moi suxerentes. Como xa sabes, o Grao de Enseñaría Agrícola e Agroalimentaria en Lugo dispón de todas as especialidades posibles da titulación. Estas están divididas en dous itinerarios. Se te interesan as mencións ou especialidades de explotacións agropecuarias, hortofruticultura e sardiñería ou mecanización e construccións rurais, no terceiro curso deberás escoller o itinerario de Enseñaría Agrícola e, posteriormente, elixir as materias propias de cada especialidade, concentradas fundamentalmente en cuarto curso. Se te inclinas polas industrias agrarias e agroalimentarias, xa en terceiro deberás optar polo itinerario de Enseñaría Agroalimentaria. Ademais, terás oportunidade de exercer a túa profesión antes de terminar o grao, xa que disporás da posibilidade de realizar prácticas externas na empresa que ti elixas. Esta experiencia contarache como unha materia optativa de 6 créditos, e poderás realizala a partir de terceiro curso. Hoxe en día, hai grandes oportunidades para cursar parte dos teus estudios noutras universidades, tanto nacionais como estranxeiras. O Programa de Mobilidade SICUE, Sistema de Intercambio entre Centros Universitarios Españois, darache a opción de estudiar en Valencia, Sevilla, Madrid ou Huelva, entre outras moitas cidades. Poderás tamén estudiar tanto en países da Comunidade Europea a través das becas Erasmus Plus ou de fora da Comunidade Europea, gracias aos numerosos convenios bilaterais existentes. O selo de calidade europeo EURACE que ostentamos acredita o gran nivel e o reconhecemento internacional do que goza o Grao de Enseñaría Agrícola e Agroalimentaria da Escola Politécnica Superior de Lugo. Se finalmente decides acompañarnos durante a túa formación universitaria, poderás elixir entre todas as especialidades existentes da titulación de Enseñaría Agrícola e Agroalimentaria. Atoparaste nunha das universidades de maior antigüedade, tradición e recoñecemento de España,
nunha cidade bimilenaria con numerosas oportunidades, nunha titulación con óptimas perspectivas de futuro, e terás, ademais, grandes opcións de atopar un traballo apaisoante no futuro. Se finalmente decides acompañarnos durante a túa formación universitaria, poderás elixir entre todas as especialidades existentes da titulación de Enxeñería Agrícola e Agroalimentaria. Atoparaste nunha das universidades de maior antigüedade, tradición e reconocimiento de España. Nunha cidade bimilenaria con numerosas oportunidades. Nunha titulación con óptimas perspectivas de futuro. E terás, ademais, grandes opcións de atopar un traballo apaisoante no futuro.